Fíxense neste caso porque xa está dando que falar. Unha muller que pasou horas nunha cafetería conectada a wifi do local e co seu portátil enchufado á corrente tivo que pagar 5 euros por este servizo adicional. No tempo que estivo, consumiu un café. Poden os establecementos hostaleiros cobrar por iso? A polémica está servida. Que nun establecemento hosteleiro cobren por cargar o móvil, o portátil ou por conectarse á súa wifi non é moi habitual, pero sucede. Pues mal. Es como si vas al baño y te tienen que cobrar el papel. Se non o sei, pois sí que me parecería un pouco mal, porque non avisan. Hai moita xente, porque teño visto, que chega enchufa e digo, viva España, tampouco é así, Pero é legal o cobro por ese servizo adicional? Non é ilegal cobrar por isto sempre que se cumplan os requisitos mínimos e obrigatorios, é dicir, que o consumidor o saiba por adiantado, que coñeza cal é o importe e que, polo tanto, poda tomar a decisión ao respecto de si facer uso dese servizo ou non facelo. Esta é a nova polémica que circula polas redes sociais despois de que se publicara esta factura. Corresponde a unha clienta que pasou horas ocupando unha mesa co seu portátil enchufado e enganchada a wifi do local e por ese servizo cobráronlle 5 euros. O que non podemos considerar e creemos que está completamente fora de lugar que se cobre por este servizo e ademais que se faga nunha contía tan exaxerada que no caso que puidemos coñecer é moi superior ao propio importe da consumición do cliente. A posibilidade de recargar dispositivos e de usar a wifi é para moitos establecementos un servizo reclamo para atraer clientes. Normalmente a xente que cobra por estes servicios di que, que con un café poden botar toda a mañán. Eu podo dicir, na miña casa e o meu caso, contase cos dedos da man. Eu sempre justifico que se só toman unha, polo menos crean ambiente, e a xente que pasa pola rúa entra onde hai ambiente, co cual, hai que estar agradecido sempre.